Que tal, saudos? Un incendio destrúe a casa ocupa do barrio dos Duráns en Vilagarcía. O lume orixinouse no interior do inmoble. Nese momento non había ninguén no seu interior. Vémolo de contado xusto despois dos titulares. O presidente da Deputación da Coruña fixo balance en Ribeira do Plan Provincial de Obras e Servizos. Dende a súa posta en marcha, este programa leva investidos na comarca do Barbanza máis de 111 millóns de euros. A Mancomunidade do Salnés segue ampliando o seu parque móvil con novos vehículos. A última adquisición é un tractor para a limpeza das marxes dos viais dos 9 concellos. Tamén mercaron 2 furgonetas e un pequeno todoterreo auxiliar. A Deputación de Pontevedra lanza a segunda convocatoria do Depoban para facilitar a adquisición de vehículos ou remolques ás entidades deportivas da provincia. Nesta edición, o orzamento medra ata 1 millón de euros, un 67% máis que na primeira. Anunciouno en Vilagarcía o presidente da Deputación no acto de entrega dunha furgoneta ao Arousa. Na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés, os doentes teñen que agardar 66 días de media para unha operación cirúrxica. É un dos datos que presentaron dende a xerencia sobre o balance da actividade asistencial nun exercicio marcado polo impacto das folgas médicas. Amicos lanza unha campaña de concienciación sobre autismo. Baixo o lema Unha rede que inclúe, a entidade busca visibilizar este trastorno. A campaña pretende implicar a toda a sociedade colaborando co tecido comercial e tamén cos centros educativos coa creación de material didáctico para repartir nas aulas. E completamos portada co falecemento de Antón Louro, político pontevedrés referente do socialismo galego. Faleceu aos 73 anos de idade. Levaba afastado da primeira liña política dende 2015. Concelleiro en Pontevedra, o deputado no Parlamento galego, foi peza clave da vitoria electoral que levou a Emilio Pérez Touriño á presidencia da Xunta en 2005. Agora sí, comezan as novas do día. Un incendio destrúe unha casa do barrio dos Duráns en Vilagarcía. Segundo explican dende o Concello, o lume que se orixinou no interior do inmoble rematou por provocar o derrubamento do teito, destruindo a casa. As lapas foron sufocadas aos poucos minutos polos bombeiros do Salnés e polo Servizo Municipal de Emerxencias. Despois continuaron na zona realizando tarefas de refresco e baleirado da edificación. A vivenda levaba anos ocupada, pero informan dende Rabella, no momento no que chegaron os efectivos das policías local e nacional non había ninguén no interior. Así, só hai que lamentar os danos materiais rexistrados no inmoble e os efectos do fume nos edificios máis próximos. A policía xa contactou co propietario, que terá que adoptar as medidas oportunas para evitar novas incidencias despois de que se realice a inspección para avaliar o estado no que quedou o edificio. Efectivos do Parque de Bombeiros de Boiro tiveron que participar na extinción dun incendio nun vehículo na autovía do Barbanza á altura do núcleo boirense de Sealo. Por fortuna, non houbo que lamentar danos persoais, aínda que o turismo sufriu importantes danos na súa parte frontal. Ata o lugar do suceso desprazáronse, ademais dunha dotación do Parque Comarcal de Bombeiros, varias patrullas da Policía Local e da Garda Civil que se encargaron do control do tráfico na zona mentres durou operativo. Polo de agora, descoñécense as causas do incendio, aínda que todo apunta a que puido deberse a un fallo eléctrico. A Garda Civil alerta dunha nova estafa. Trátase do timo do sicario. Segundo informan fontes do Instituto Armado, consiste na extorsión a unha persoa que é ameazada por outra coa intención de que acceda ás súas presións económicas e evitar así que lle fagan dano a él ou aos seus familiares. Dende a Garda Civil fan unha serie de recomendacións. A máis importante, non seguir as indicacións do sicario, a pesar do graves que poidan resultar as ameazas. Poñerse tamén en contacto coas forzas da orde e non compartir ningunha información persoal. El modus operandi del timo del sicario consiste en la publicación de falsos anuncios en páginas de contactos en las que se publicita todo tipo de servicios de carácter sexual, recabando el teléfono de aquellas personas que han llegado a realizar
una llamada interesándose en los servicios sexuales ofertados. A los pocos días, estos ciberdelincuentes llaman haciéndose pasar por sicarios y envían mensajes o bien llamadas a sus víctimas, amenazándolas con causarle daños físicos a ellas mismas o a su entorno familiar, por no haber acudido a un encuentro o haberles hecho perder el tiempo a las chicas publicitadas en dichos anuncios. O presidente da Deputación da Coruña fixo o balance este xoves en Ribeira do Plan Provincial de Obras e Servizos. Dende a súa posta en marcha, este programa leva investidos na comarca do Barbanza máis de 111 millóns de euros. Acompañado da deputada provincial de Plans, Cristina García, o presidente da Deputación da Coruña desprazouse ata o Concello de Ribeira, onde foi recibido pola alcaldesa e demais membros da corporación local. Ali, Valentín González Formoso fixo balance dos investimentos do POS na comarca do Barbanza, que o pasado ano ascenderon a 11 millóns de euros. Contía que na actual convocatoria verase incrementada grazas á aprobación dun plan adicional. Aprobar en breve, no mes de abril, un plan adicional, o primeiro plan adicional deste POS, un plan que leva investido na comarca do Barbanza 111 millóns de euros, que leva financiado 603 obras nos concellos, nos 11 concellos da comarca, e ademais leva financiado aquilo que non se ve, que son o gasto que chamamos os xestores públicos gasto corrente, que en realidad é unha inversión, porque entendemos, e hai que entendelo así, que financiar o salario dunha traballadora de dependencia, do servicio de axuda no fogar, non é un gasto corrente, sino que é un gasto recurrente, pero é unha inversión social. A deputada responsable destacou a autonomía que se outorga aos concellos á hora de decidir en que invisten os fondos deste plan, cuantificados en base a criterios obxectivos. Aposta pola autonomía municipal, é dicir, pola decisión dos propios concellos de en que é necesario investir, de dar resposta ás necesidades reais da veciñanza, e que aposta pola transparencia e polos criterios obxectivos. Tamén a alcaldesa de Ribeira destacou a importancia deste programa tanto no que respecta a dotación de servizos ás parroquias como a posibilidade de financiar gasto corrente, supoñendo un importante alivio para as arcas municipais. Ese gasto corrente, ao que se lle pode denominar, como decían, inversión, pois efectivamente é un dos maiores problemas que temos os concellos para ser capaces de cuadrar o orzamento municipal. En este caso, pois temos que aproveitar todos estes recursos que venen de outras administracións, como pode ser pois este POS, ou como pode ser neste caso tamén pois a aportación que se nos vai a facer para o SAF, que sabemos que é tamén pois un servizo moi recurrente, moi demandado nos concellos. Tras a visita ao Concello, a Delegación de Autoridades desprazouse ata o campo de fútbol de Oleiros, onde se está a executar a reforma integral dos vestiarios cun investimento de máis de 150.000 euros, financiados con cargo plan único. A Mancomunidade do Salnés segue ampliando o seu parque móvil con novos vehículos. A última adquisición é un tractor para a limpeza das marxes dos viais dos 9 concellos. Tivo un investimento de case 97.000 euros, dos que a Xunta, a través do Fondo de Compensación Ambiental, aportou unha achega de máis de 39.000. No anterior exercicio, tamén contando cunha axuda desta mesma liña do Goberno galego, o ente comarcal adquiriu 2 furgonetas e un pequeno todoterreo auxiliar. O parque de maquinaria da Mancomunidade do Salnés non deixa de medrar. A última adquisición foi este tractor que permitirá levar a cabo tarefas de mantemento en núcleos rurais dos 9 concellos e de limpeza das marxes de viais, cun investimento de case 97.000 euros, máis de 39.000 foron aportados pola Xunta a través do Fondo de Compensación Ambiental. Este tractor nos serviu para renovar outro tractor que xa tiña moitísimas horas e nos estaba dando xa algúns problemas, co cal, isto é unha garantía de que o servicio vai estar funcionando con plenas garantías. A esta última adquisición súmanse outras do anterior exercicio que permiten ao equipo da Mancomunidade chegar cada vez máis lonxe. Por unha banda, esta máquina auxiliar para desplazarse por sendeiros e montes e pola outra, 2 furgonetas. O ano pasado, efectivamente adquirimos este todoterreno para acceder a espacios máis forestais e de difícil acceso, a parte de 2 furgonetas para promover e manter os espacios perfectos a punto, non para todos os concellos da comarca. Neste caso, o investimento total acadou os 60.000 euros, dos cales case 39.000 proceden tamén do Fondo de Compensación Ambiental. Nova maquinaria, non, que se suma a que xa existe na propia Mancomunidade, maquinaria que é moi necesaria para que poidan seguir prestando todas as funcións
funcións que realizan na mancomunidade. A mancomunidade dos Salines, dende logo, é un referente, é unha mancomunidade símbolo do bo facer das cousas, de como a colaboración, dende logo, entre tantas administracións, entre tantos concellos coa Xunta de Galicia pode funcionar. Nesa mesma liña, o presidente da mancomunidade destaca a capacidade de acción coordinada en beneficio dos 9 concellos da comarca. David Castro pon en valor tamén o apoio doutras administracións, como é o caso da Xunta. Apostamos precisamente por unha mancomunidade na que presta servicios e que iso, pois, eu creo que é algo que hai que poñer en valor. Creo que se está facendo un traballo extraordinario e indo da man coas distintas administracións, creo que iso é o máis importante que nos pode pasar. Na mancomunidade hai outros proxectos que somos conscientes de que vamos a contar e contamos con financiación da Xunta de Galicia. Estamos vendo tamén outras posibilidades para outros proxectos. A directora xeral de Administración Local destacou que a liña de axudas do Fondo de Compensación Ambiental conta cada ano con máis de 11 millóns de euros, partida que se suma a outras da súa área que, segundo apuntou, permitiu impulsar máis de 500 proxectos locais no 90% dos concellos galegos. E a Deputación de Pontevedra lanza a segunda convocatoria do Depoban para facilitar a adquisición de vehículos ou remolques ás entidades deportivas da provincia. Nesta edición, o orzamento medra ata o 1 millón de euros, un 67% máis que na primeira. Anunciouno en Vilagarcía o presidente da Deputación no acto de entrega dunha furgoneta ao Arousa. Esta é a nova furgoneta do Arousa. O equipo Vilagarcía acaba de facerse con ela grazas ao programa Depoban da Deputación de Pontevedra. A entidade foi unha das 33 beneficiarias da primeira convocatoria. Un vehículo que lle vai a reportar un aforro importante, pero sobre todo unha utilidade, a efectos de transportes de xogadores, incluso de material. E o resultado inmellorable. Estamos na estrea desta furgoneta, tivemos un encontro con xogadores que a utilizan, donde, lóxicamente, pois os beneficios son destacables. O club salienta que necesitaban un vehículo como este, en especial pensando no benestar dos xogadores. Vaise dedicar a que, de alguna maneira, pois os xogadores estean moitísimo máis cómodos, sobre todo os que veñen de fora de Villagarcía, que entre pitos e flautas pois aforran eles pois o seu coche, parte de gastos, non? E o club pois beneficiano pois tamén moi importante económicamente, non? O presidente provincial aproveitou para anunciar a inminente aprobación da segunda convocatoria do programa Depoban, agora cun orzamento que acada 1 millón de euros, un 67% máis que na primeira edición. Isto é outra mostra do compromiso, da sensibilidade que temos co deporte a nivel de provincia, unha provincia do deporte que, se é tal, é por xuntas directivas como a do Arousa, que preside Manuel Avalo. A convocatoria reserva 550.000 euros para clubes de todas as disciplinas, 350.000 para equipos de especialidades náuticas e 100.000 para entidades de deporte adaptado. Van poder recibir ata 25.000 euros para vehículos novos, 15.000 para vehículos usados e 5.000 para remorques ou ben para adquirir ou adaptar vehículos para persoas con mobilidade reducida. O prazo da convocatoria será dun mes dende a súa publicación no Boletín Oficial da provincia. E Noia continúa coa súa aposta pola modernización dos equipamentos municipais. Nesta ocasión, o Executivo presentou unha das súas últimas adquisicións. Trátase dunha nova barredora de última xeración que supón un reforzo clave para a mellora da limpeza viaria en todo o termo municipal. O Executivo noiés conta xa cunha barredora de última xeración destinada a reforzar a limpeza viaria en todo o municipio. Trátase dun novo equipamento que virá a optimizar recursos, mellorar a eficiencia operativa e ofrecer un servizo máis áxil e eficaz á veciñanza. A súa compra supuxo un investimento para as arcas municipais duns 36.000 euros. Fixemos unha inversión de 36.000 euros dunha barredora que é, bueno, unha vanguardia, non, a nivel de limpeza viaria nos concellos e na administración local, polo tanto, bueno, esta inversión pois permite mellorar os servizos que había deficitarios de limpeza viaria, que tiñan un custe demasiado elevado porque se facía de xeito manual, e agora pois mecanizamos este servicio. A nova barredora está dotada con 2 cepillos e mangueira de auga a presión, ademais dunha tubaxe de aspiración que permitirá tamén a limpeza das arquetas dos sumidoiros. Ten 3 funcións. Unha, limpar a maleza das aceras, outra, succionamento das alcantarillas e ben instalada tamén con unha mangueira a presión.
A intención do Concello pasa por destinala principalmente á limpeza das zonas rurais do municipio, aínda que servirá tamén de reforzo en caso de precisala no casco urbano. Dentro do plan Limpamos Noia, xa temos programado por distintas zonas e máis ben por parroquias. Empezamos ahora no Abre, iremos Bergondo, Barquiña, e así intentaremos chegar antes de que acabe o ano a todos os lugares, a todas as aldeas do municipio. E seguimos en Noia, ali o Partido Popular volve denunciar a constante vulneración do seu dereito ao acceso á información municipal. Acusan o Executivo de non facilitarlle o expediente da Conta Xeral de 2025 coa fin de ocultar a boa xestión dos populares, din, cando ostentaban a alcaldía. Os populares de Noia denuncian as trabas impostas polo actual goberno municipal para dificultar o seu labor fiscalizador dende a oposición. No pasado mes de febreiro, a concelleira Laura Salgado solicitou copia de liquidación da Conta Xeral de 2025, petición que foi denegada. Pedimos copia do informe e da resolución da alcaldía da liquidación da Conta Xeral do exercicio 2025 e ven de denegarse o acceso á mesma por parte do goberno de Noia. Por tanto, unha vez máis, dificultan a labor de transparencia, dificultan a labor de fiscalización e pretenden impedir que fagamos o seguimento correspondente das distintas facturas e dos distintos expedientes. Dende o PP consideran que os impedimentos para acceder aos expedientes municipais teñen como obxectivo ocultar a boa xestión económica do seu goberno durante os últimos exercicios. Esa manipulación que pretenden trasladar á opinión pública dicindo que a situación é caótica e catastrófica non coincide para nada ca realidade e os datos de remanente de tesorería do exercicio 2024 eran de 1.495.000 euros para gastos xerais e os do 2025 son de 1.100.000 euros para gastos xerais, que imos a ter a oportunidade de verificar e de comprobar como ao longo dos próximos meses van a tratar de utilizar ese remanente para distintas actuacións ou para distintas inversións. Os populares denuncian tamén que dende a chegada do novo goberno tense incrementado o período medio de pago a provedores, por baixo do límite legal, pero en tendencia ascendente. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, coñecemos esa nova campaña da Amicos para concienciar sobre autismo. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Xa están en marcha as obras de consolidación do paseo marítimo dos Areos na Pobra. O Concello inviste preto de 90.000 euros nesta actuación por vía de emerxencia para garantir a seguridade. Avanzan a bo ritmo os traballos de consolidación do Paseo dos Areos. O Concello da Pobra viuse obrigado a asumir os custos da obra tramitada pola vía de emerxencia para axilizar a reparación dun treito da pasarela con risco de colapso inminente. Había un perigo de colapso inminente do paseo que eu penso que non se ve ben, non? Porque a xente evidentemente se procedeu a balizar todo e a poñer, bueno, a impedir o paso, vallas e tal, pero a xente continúa pasando, porque non é consciente do perigo que realmente supón para a seguridade da xente. O paseo está totalmente no aire, unha parte importante do paseo, e bueno, consideramos, se dou parte ás administracións, as diferentes administracións que podían estar involucradas e que tiñan que acometer realmente estas obras, pero, bueno, ante inacción que hai e ver que isto se prolonga e ver que, ademais, hai unha posibilidade grande de que poda haber algún tipo de accidente, pois o Concello decideu tirar para adiante con recursos propios e financiar esta obra, non? Trátase dun investimento próximo aos 90.000 euros que suporá unha forte carga para as arcas municipais, pero moi necesario dado o risco de accidente. A verdade é que, bueno, supón unha carga importante, non vou a dicir outra cousa, porque son 88.666 euros, é unha cantidad importante para un concello, máximo cando consideramos que esta obra non lle correspondería á nosa administración, senón a outras, pero é que nos preocupa moitísimo a seguridade da xente.
bueno, vendo que estes prazos se van a prolongar e ao mellor pode estar un ano sin acometerse estas obras, pois decidimos tirar para diante. Dende o Concello estiman que a actuación poida estar rematada nun par de semanas, polo que o paseo poderá reabrir na súa totalidade, garantindo a seguridade do tránsito peonil. A primeira parte consiste en asegurar que non supoña un perigo para a xente que está traballando aí, e a obra calcúlase que ao mellor en 15 días pode estarse rematada. O que queremos é facela, pois, máis ou menos, desde logo, que quede perfectamente consolidada. De feito, a obra se vai a facer en ese sentido, non? Consolidando, non queremos facer algo moito máis bonito, evidentemente, ni nada, o obxectivo non é ese. O obxectivo principal é consolidar o paseo tal e como está, arranxalo tamén na parte de arriba, que a xente poda pasear sin ningún problema. Bueno, penso que eso en 15 días pode estarse rematada. E Pontevedra propón que sexa a Deputación quen xestione o Centro de Interpretación das Torres Arcebispais. A Comisión de Cultura e Benestar celebrada este xoves centrou o seu debate no futuro desta instalación museística de titularidade municipal. Na sesión aprobouse por unanimidade unha moción promovida polo Partido Popular e emendada polo BNG na que se acorda negociar coa Deputación a cesión deste espazo. Segundo explicou o concelleiro de Cultura, Demetrio Gómez, a vontade do goberno local é lograr unha xestión unificada do Cita xunto co Palacete das Mendoza, unha instalación onde a Deputación xa dispón de persoal. A proposta de cesión xa lle fora trasladado o presidente da Deputación na súa primeira visita institucional do mandato no ano 2023, aínda que polo de agora o Concello non recibiu resposta. Respecto á exixencia do PP de reabrir o centro de maneira inmediata, Gómez asegura que é imposible, aínda que o problema coas máquinas de climatización xa foi resolto. O Concello está a traballar na mitigación do gas radón. Advertiu de que a concentración supera as recomendacións da Organización Mundial da Saúde. Para facer fronte a esta situación, o goberno local encargou un informe a unha empresa especializada que propón un sistema de ventilación que conseguiría reducir os niveis. O reto é atopar a forma de instalar os 3 puntos de ventilación necesarios sen xerar un impacto estético ou patrimonial na Praza de Santa María. Máis asuntos. Na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés, os doentes teñen que agardar 66 días de media para unha operación cirúrxica. É un dos datos que este xoves presentaron dende a xerencia sobre o balance da actividade asistencial. Durante o 2025, os casos graves chegaron a atenderse en menos de 20 días. Para as consultas con especialistas, a espera media foi de case 68. Todo din nun exercicio marcado polo impacto das folgas médicas. Máis de 2 meses, en concreto 66,4 días, é o tempo que os pacientes da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés teñen que agardar para unha intervención cirúrxica. En Pontevedra a espera é de 69,4 días, en o Salnés de 48,2. A actividade asistencial durante o ano 2025 incrementouse de maneira global. Un 2% de incremento nas intervencións cirúrxicas, que está vinculado en moitos casos ao incremento do envellecemento da poboación, o incremento da idade poboacional. Entón, dende a área sanitaria, o que se fai é poñer toda a maquinaria que temos disponible para poder dar resposta a este incremento de actividade asistencial. Actualmente hai 4.555 persoas pendentes dunha operación na área sanitaria. Traumatoloxía e oftalmoloxía son as especialidades con máis lista de espera, unha agarda que se reduce notablemente se estamos ante casos de prioridade 1. Os máis graves aténdense nunha media de 17 días. Fanse moitas máis cirurxías. Temos os mismos quirófanos que tiñamos, máis persoal, polo tanto, como ben decía a directora asistencial, o que hai é que operar de tarde, hai que operar no Salnés, hai que operar no Quirón, é dicir, hai que operar en todos os quirófanos que temos baixo o noso paraugas un pouco de tutela ou de a capacidade que nos dá precisamente o ser área sanitaria. No que se refire ás consultas con especialistas, a agarda é de case 68 días de media. Neuroloxía sitúase á cabeza con 126 días de espera. Séguenlle traumatoloxía e uroloxía con 82 cada unha. A que menos é oncoloxía. Ali os pacientes teñen que agardar 11,7 días. A área sanitaria
Temos 26.504 pacientes en lista de espera, cun tempo medio de espera de 67,7 días. 69 no distrito de Pontevedra e 64,1 no distrito do Salnés. Os pacientes da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés viron como os tempos de agarda se incrementaban nunha semana de media. Dende a xerencia atribúen este aumento ás folgas médicas e a negativa dos facultativos a facer peonadas, que son as operacións que se realizan en horario de tarde. Estas folgas que hai semanales nos hospitais, sobre todo, que repercuten máis nos hospitais, están convocados todos os médicos, como ben sabedes, pero ten unha maior repercusión sempre na parte hospitalaria, pois cada semana, un mes, sin facer actividade habitual, pois vaise sumando moita demora nesa lista de espera de agarda, non? Durante o 2025 tiveron que aprazarse 345 intervencións cirúrxicas polas folgas. En canto aos paros en atención primaria, o xerente asegurou que provocan a cancelación dunhas 200 consultas diarias e retardan a derivación de pacientes ao especialista. Este xoves celebrouse o Día Mundial do Ril, unha efeméride para concienciar a cidadanía da importancia de coidar a saúde renal. Precisamente a necesidade de coidar os nosos riles é o tema central da campaña Saúde Renal para Todos, coidando a xente, protexendo o planeta, que intenta concienciar sobre a importancia de manter hábitos de vida saudables, así como poñer de manifesto as negativas consecuencias derivadas do cambio climático que poden agravar os riscos de enfermidade renal crónica. Así, a contaminación atmosférica, o estrés térmico, a deshidratación e os fenómenos meteorolóxicos extremos agravan o risco de enfermidade renal crónica e aceleran a súa progresión, segundo explican dende o Servizo Galego de Saúde. Actualmente, en Galicia son máis de 2.000 os doentes que reciben diálise e máis de 2.300 cun trasplante de ril en funcionamento. Son datos da Axencia de Doazón de órganos e sangue, que apunta tamén a que no ano 2025 se realizaron máis de 400 trasplantes, en concreto 429, dos que 229 foron de ril. Ademais, 22 destas intervencións foron de doante vivo. E Amicos lanza unha campaña de concienciación sobre o autismo en colaboración co tecido comercial, industrial e educativo de todo Barbanza. Baixo o lema unha rede que inclúe, a entidade busca visibilizar este trastorno. A campaña desenvolvida por Amicos con motivo do Día Mundial de Concienciación sobre o Autismo articúlase sobre varios piares que pretenden implicar a toda a sociedade. Un deles é o tecido comercial da comarca que colaborará a través de varias asociacións empresariais nunha iniciativa que promove a vez a sensibilización co TEA e o consumo no comercio local. Esta campaña se está traballando o consumo local, se está traballando a concienciación nos alumnos, nas familias, sobre non só a visibilización do autismo, a inclusión, pero tamén os beneficios do consumo local. Estamos traballando a diversidade, estamos traballando o medio ambiente, porque as bolsas son reutilizables. Bueno, ten esta campaña uns fíos transversais que se van unindo e que conflúen en moitas das actividades ou propostas que facemos as patronais, e por eso estamos aquí apoiando. Os clientes que realicen as súas compras nos comercios adheridos poderán canxear os tickets por estas bolsas cunha ilustración realizada por Mencía, alumna do Colexio Bayón de Ribeira. Nosotros enviamos a los colegios una información, por si querían participar en la elaboración del diseño, y hemos tenido una ganadora. ¿Y quién es esta ganadora? Ha sido Mencía, del Colegio Bayón de Ribeira. Mencía, que la tenemos aquí, del Colegio Bayón de Ribeira. Y gracias a que Mencía ha sido la ganadora y su dibujo ha quedado estampado en estas bolsas, ¿cuál es el premio que se van a llevar ella y sus compañeros? Ella y su clase se va a ir de excursión de las Islas Cíes. Nesa liña, a campaña pretende seguir a implicar os centros educativos con material didáctico para traballar nas aulas, así como as institucións pedindo aos concellos que vistan de azul as instalacións públicas. No marco desta campaña, Amicos desenvolverá tamén o próximo 26 de marzo na sede do Parque Natural das Illas Atlánticas en Vigo o acto de presentación das adaptacións realizadas na illa de Sálvora en materia de accesibilidade cognitiva, coa instalación de pictogramas e sinalización visual.
O IES de Portonovo, en Sanxenxo, acolleu este xoves unha charla sobre o funcionamento do Parlamento de Galicia. Impulsada pola propia Cámara e a Asociación de Parlamentarios de Galicia, a rapazada do centro tivo ocasión de descubrir a dinámica da actividade legislativa do Pazo do Hórreo. No acto participaron 3 exdeputados galegos, Manuel López Outeiral, Salomé Álvarez Yáñez e María Luisa Pierres López. Estas charlas coloquios son sesións divulgativas que teñen como obxectivo que o alumnado poida chegarse un pouco máis ao traballo que desenvolven os parlamentarios e tamén a coñecer a propia dinámica do Parlamento. Da man dos exdeputados tiveron ocasión de descubrir as distintas funcións da Cámara Galega e a súa composición e tamén a dos seus órganos. Tamén houbo tempo para que a rapazada fixese preguntas e mesmo para coñecer curiosidades da dinámica interna dun Parlamento. A charla completouse cunha proxección audiovisual, un percorrido pola realidade da principal institución política de Galicia. E así rematamos, pero todo isto xa está disponible en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado, o programa Orixe e Calidade, xa saben, con todo relativo á actualidade do sector vitivinícola. Graciñas, como sempre, por estaren aí. Adeus.